Xa nos tardaba, esta cita con Nusca Chousa, chegou o 8 de xaneiro do ano 2026 e por fin está con nós, despois de todo este ciclo de Nadal... E de jaleo, de que hoxe vai que escuela, hoxe non hai escuela, hoxe é día de traballar, hoxe Home, é pero día día de escuela non traballar. va xa, non? Non, claro, pero bueno, que hai, en algún sitio se empezou a escuela, en outros non, en tal, pois, cando ven Nusca, ven anunciar o fin de semana. Sí, sí. Vámonos a empezar a guiar outra vez por eso. Xa está aí a fin de semana, a tiro de pedra, estamos en xoves, que como quen di xa pasou, prácticamente, xa non lle queda nada. Xa o temos liquidado, este xa está liquidado. Estamos pensando noutra historia, noutra semana máis. Noutras cousas. Bueno, temos este tempo terrible de frío e de chuvia que eu creo que para os nosos cultivos non vai moi ben. Sí, pero sabes que pasa? Que eu vivo en outro mundo, Sí, porque, a ver, eu veño de Ribeira, a mañan estuve na horta, hubo un chuvasquiño feble, moi pouquiño, pero hasta estuvo como o sol salindo de entre as nubes. E chegome aquí a Santiago, Dios mío, debe de estar entrando en temporal. Temos diferentes pero climas. depois dixeron, non, que leva así todo o día, pois, é que alá é outro mundo. Outro mundo completamente distinto. Bueno, para a horta non é bo. Depende, para os repolos, as coles, ou a rabixa, todo iso é perfecto, porque lle ven o frío e a humedad continua, o sea que benlle genial. Imos recordar ya o número de WhatsApp para que todos aqueles que quieran participar no programa poidan enviarlle a Nusca a súa consulta ou dúbida e imos dar satisfacción a todos aqueles que os foron enviando eses WhatsApps ao longo destes últimos días. Estas 2 semanas que Nusca non estivo, o WhatsApp seguiu aberto, pero é certo que a partir de agora está máis aberto ca nunca para o que resta de temporada aquí con Nusca. Lembramos que o 627-751-962, número que empregaron por aquí para decirnos moi boas tardes equipo, grazas por darnos este pequeno espazo con esta enciclopedia. Entendo que a enciclopedia é Nusca. Sí, claro. O limoeiro creo que está ben ventilado e san de momento, pero con que o debería fertilizar agora no inverno? Mira a mosquiña que teño nos pementiños, xa lles botei o remedio do allo, pero non lles fixo nada. Todo isto acompañouno duns vídeos que non sei se lembras. Sí, é máis dunha foto do limoeiro, miren o limoeiro, a verdade é que lle teño que dar os parabéns porque o limoeiro está perfecto, ten o tallo ben limpo, ten o cañoto sin nada de líquen ni nada, está moi ben podado porque está moi aireado polo medio. E a pregunta que me fai é como ten que abonar agora no inverno. Realmente non lle ten que botar nada de nada, porque agora os limoeiros están acabando xa nos últimos de madurar a súa fruta. Entonces van a entrar como no seu pequenísimo letargo, porque o limoeiro naranxeiro, bueno, que é os cítricos en general, non son árboles frutales que entren en invernación nin en letargo, non dormen, non descansan, non? Fan como unha pequena parada e xa arrancan de novo ca floración. Entonces, ahora mismo, mellor que non lle bote nada, non é necesario. Que espere hasta a primavera, que o deixe así, e alá na primavera, cando o mellor lle empece ca floración, o mellor empece en marzo, en abril, o mellor tamén agora no inverno hai limoeiros que empezan ca flor, pois que pode empezar a fertilizar un pouquiño. E ollo, eu recordo sempre que cando queremos que un frutal nos bote fruta, non podemos abusar do nitrógeno, o sea, nada de botarlle caca de animal. É que non hai outra maneira de dicilo, porque é a que máis contido ten de nitrógeno e botarlle non é bo, hai que compostala. Entón, pois eso, un pouquiño de humus e de compost, para a primavera, para marzo, abril, cando deixe de facer frío na súa zona. E a seguinte pregunta que nos facía que era o dos pementiños que lles botou o remedio do allo para loitar contra a mosquiña. É verdad, porque mandou tamén un pequeno vídeo de unha mosca que se movía pola parede. Eu estou segurísima de que ese tipo de mosca non estaba no pimento, aínda que estivese ao lado do pimento, non me parece unha mosca do pimento, sino máis ben unha mosca de algún tipo... Existen as moscas pimenteiras? Sí, pode haber moscas que son como máis chiquitinas ou que se confundan con pulgóns, porque hai pulgóns que teñen alas, podía ser mosca blanca, podía ser algún tipo de ácaro alado, ou así. Entón, sí, pero que enseña ela é máis ben como un tipo de mosquito, o sea, pareceme máis como un sírfido, máis ben atraído por algo que está fermentando, que ao mellor é só un caldeiro que ten ali con agua con 2 follas de erva que se lle olvidou.
iso simplemente se pode fermentar. Paréceme máis eso e non un problema do tomate, porque ademais esta persona mandou unha foto do pimento e está fermosísimo, ou estaba fermosísimo cando mandou a foto. Celí Extremadouro, dinos, teño esta planta de Chile e segue tendo pementos. A pregunta é, debería sacarllos para que acaben de madurar fora da planta? E se a podo aguantarame para o ano que ven? Sí, perfectamente. E máis Celí Extremadouro, creo que é de Pontevedra, porque escríbenos tantas veces que creo que sí. Podelle quitar os pimentos de calquera tipo e acaban de madurar, porque é un tipo de planta, o sea, de fruta climatérica, vai a madurar fora da planta perfectamente. E pode podala sin tocarlle a máis nada que lle quite, deixalle solo o tronco principal e as 4 ramas secundarias, digamos, as máis gordas, e o resto quítallo todo. Si vai a haber heladas na zona onde está o pimento, está guai que o cubras, poslle unhas canas ou así e botaslle unha manta térmica para que o frío non o acabe de queimar, porque os pimentos teñen a capacidade de rebrotar uns máis que outros, pero todos os anos, durante moitos anos. Así que, se quere conservalo, que o cubre no inverno, podado, e despois na primavera, pois rebrota como calquera masanceira. Mais... Veña, tamén che vou dicir que, claro, ela dicía si tiña que quitalos para que maduraran, tamén maduran na planta. O que pasa que se os queres utilizar para comer, pois quítallos porque cabe dentro da posibilidade que lle pudran na planta si pasan todo o inverno aí na planta. Unha consulta de María de San Xenxo, que agora xa me vou a rir, sabes? Xa traínos ca alegría. Non trouxo a chuvia, Non, a chuvia xa estaba aquí, a mí non me veñades. A mí non me bote Non deseo. me tedes a culpa que eu non trouxe unha chuvia, que a chuvia xa aquí en Santiago xa está incluída. É patrimonio daqui da cidade que sempre chova. Sí. María de San Xenxo dinos, este ano conseguen ter produtiva unha planta de pataca do aire que nos coñece ben. A estas alturas do ano quedanlle na planta 4 froitos. Aínda pode ter máis ou co frío xa non? E se quero manter a mesma planta para o ano que ven, teño que podala ou que mantemento precisa? Sí, que mantemento. Mira, é unha planta que, como é da familia das calabazas, pero é moitísimo máis fuerte. É normal que teña algún fruto aínda colgando, e máis, é normalísimo que a planta completamente seque e que o fruto quede colgado como se fora dun fío castaño, o sea, que iso que tamén pode pasar. Teños que quitar para comelos, porque, bueno, a planta vai morrer, eso claro. O que pasa que, se está en un sitio donde non lle dá moito o vento, sobre todo que na Castillo o vento do norte, que é un vento moi frío, chuvioso, húmedo, tal, se a planta está ben resguardada, posiblemente ahora mismo, que estamos en xaneiro, xa lle estea empezando a facer brotes, o sea, que se empece a rebrotar, se non está moito no frío, Se non, se é un sitio, porque creo que non dixo de onde era, se é un sitio, por exemplo, un Lugo, un Orense, onde fai moitas heladas e fai moitísimo frío no inverno, recordovos que o chayote, o sea, a pataca do aire, é unha planta que volve a brotar das súas propias raíces ano tras ano, sempre cando un encharcamento excesivo do inverno non pudra a raíz. Eso, claro, pois non morre. Pero sacando eso, se a cubrimos tamén cunha malliña térmica onde está a pataca plantada, cun par de tellas e apuñemos a mantiña térmica e olvidámonos. Mira, sí que nos comentaba que era María de San Xenxo, entón entendo que non lle afecta, non? Sí, pero bueno, vouche a dicir, mira, así como de Santiago a Ribeira había tanta diferencia de clima, nas hortas pode haber tanta diferencia de clima dunha horta pejada a outra horta muro con muro. Porque, ti imagínate, na miña horta, pois teño completamente libre, e a horta o meu veciño pejada, ten uns setos grandes, ten árboles que lle fan sombra, e ainda encima, pola parte máis alonxada de min, ten un pequeno riachuelo. Eso, o frío que pasa esa horta, pejadiña á miña, é totalmente diferente ao meu. O sea, que cada clima é diferente, ainda que sea en San Xenxo, pode ser posible que nos sitios justo onde está, que haga heladas. Si se levanta pola mañán e nun caldeiro que quedou ali de agua hai un disco de hielo flotando, ten que resguardar a planta do frío. Ese é un bo indicador xa. E, por exemplo, na miña terra, donde eu vivo, é impensable
levantarse pola mañán e verllalo en ningún lado, pero en ningún, cero, nunca, nunca, nunca. Con eso xa lo dijo todo. Pois mira, dous consellos por un, Sí, mira. sí. É outra cosa que aprendemos. Sí. Por aquí dinos, este ano é o primeiro que vou plantar cebola de inverno. Ajá. Unha vez plantadas, canto tempo hai que esperar para recollelas? Saese da terra como as outras ou queda soterrada, Nuska? Mira, as cebolas que se plantan no inverno non son unhas cebolas que digamos que van a facer unha maduración como fan as que plantamos agora a partir de marzo, abril, que es así que salen para fora da terra, crían capa seca e podémolas guardar durante un ano inteiro, se as guardamos ben. Pero esas son as que se plantan na primavera, que son para recoller en agosto ou en setembro. As que se plantan no inverno é máis ben unha opción que temos, pois como a min, por exemplo, que prefiero plantar cebolas no verán, o sea, na primavera, e máis no inverno, para ter colleita continua e non ter que guardar moitísima produción, porque non teño tanto sitio para guardar cebolas e patacas e de todo. Entón, prefiero plantar como máis paulatinamente, non? O cebolo do inverno non vai a salir da terra como outro. Suele ser un tipo de cebola que é como temprana. É unha cebola que en 3 meses está lista. É o que lle chamamos a cebolleta, que se come tanto o bulbo, que suele ser blanquiño, non cría esa capa castaña, e comeselle tamén os lasiños verdes, en ensaladas, crudos, en tortilla, comese basicamente todo o bulbo. Dependendo do tipo de cebola que decida plantar, porque pode plantar bulbos ou plantiñas, pode ser que lle tarde 3 ou 4 meses en estar lista, pero que a vaya consumindo, así como teña un tamaño de un pouco máis grande que un ovo, que non espere xa, porque non son cebolas para guardar. O, bueno, congeladas ao mellor, sí, pero bueno, xa sabemos o que pasa cas verduras congeladas, que perden a fibrosidade, perden a textura, perden o sabor, e non valen. Entón, a cebola do inverno é para ir consumindo a medida como estean xa sendo grandes. Por aquí, máis consultas, máis como chegando por aí, de a nosa ointe Carmela, que non ten unha consulta sobre horta, que lle dá bastante mágoa, pero sí que ten unha consulta de algo que Nuska tamén sabe bastante, que como pode conseguir os nódulos do kéfir. Sí, mira, pregunta eterna, porque claro... Isto, o peramelón, e cal era a outra, que falamos, os sallos... E os fisalis, bueno, ainda han de salir máis cousas. Pero, mira, o kéfir é un produto que, se o faz na casa, é super diferente ao que é da compra. O sea, é unha cousa bestial, porque eu comprei nos da compra e dixo que non teñen nada que ver co meu. Eu levo anos e anos facendo. É unha cousa que se fai con unha comunidade de hongos que decidiron en algunha época da prehistoria vivir xuntos. É un hongo, o sea, é como unha comunidade de hongos, levaduras e bacterias que viven todos xuntiños. Ti bótalo en leite fresco, eles comen a lactosa do leite, o sea, comen o azúcar dese leite e transfórmano en unha bebida un pouquiño gaseosa, un pouquiño ácida e con multitud de beneficios, porque está fermentada por moitísimas variedades de hongos. Entón, claro, a pregunta sempre do millón, de onde os consigo? Eu, de verdade, regalo todos porque se vai como reproducindo. Entonces, eu regalo todos cantos me van sobrando a xente que me pide que a deserca. Claro, é un produto vivo, é unha cousa comestible, eu non a envío por correo, por cuestións... De momento aí Nuska non ten como se dice. Pero sí que teño unha resposta, porque mira, que si ten, por exemplo, Facebook, hai montóns de grupos, tipos, grupo de Facebook de kéfir e haino, en Vigo, en Santiago, en Pontevedra, en Coruña, en Toanto, hai un montón de grupos de kéfir. Arredor do kéfir? Sí. E de feito metínme en unha adrede, creo que é o de Vigo, porque é así o que vin así máis cerca, para saber como se movía o mundillo. Claro, porque nunca me meteraron. E é verdade que hai un montón de xente diariamente dicindo: tengo nódulos, soy de tal sitio, los cedo totalmente, quien quiere. O sea, funciona super ben meterse en un grupo deses de Facebook. O sea, ti falabas da rede de fungos que supón o kéfir, sí? que se elabora o kéfir, pero que aparte diso hai unha rede de xente para conseguir eses... Sí. E ademais, é que non nos queres para nada, porque, a ver, eu ás veces tamén os como, que non pasa nada, pero realmente reprodúcense tanto, que faz con eles?
non, pois axudarlle a outra persona que o teña, pero ti daslle a esa persona e en 2 meses ten para darlle a outras 3 personas máis. É algo que non debería de acabarse, non? Entón, eu, se estuvera cerca de mí, non tería problema en acercarlle un día, e, se non, pois eso, que busquen na rede, como se di, rede social esta virtual, que seguro que encontran. Seguro que sí. José de Boimorto quería saber cando é bo momento para podar os piñeiros. Mira, os piñeiros de Boimorto, onde está Boimorto? Aquí, sí, na Coruña, máis arriba que aquí de Santiago. Volvemos ao mesmo caso de antes, porque aínda que sea Boimorto, por exemplo, pois non é o mesmo que teña un río, que tal. Os piñeiros acabanse, ou empezanse a podar, máis ben no inverno, sin esperar a que empece a vir moito calor. Por qué? Porque se os podas, cando xa están como alegres e con vida e con pouco de caloriño, pode ser que sangren moito, que boten moito breu, eu chamolle breu, ou a brea, ou, bueno, ou sangre. A resina, ou non é? Sí, pero resina en castellano, bueno, eu chamolle breu. Entonces, pois, eso, en xaneiro, ao mellor ainda é moi cedo, porque ainda fai moito frío, pero a partir de febreiro é bo mes para empezar a podalos. De todos os xeitos, eu quero pensar que o que me está preguntando é dunha plantación de pinos nova, que o que quere é que os pinos vayan dereitiños, as primeiras ramas querellas quitar por mor de un lume ou así, que non se lle chega as primeiras ramas, entón, pois, eso, a finales de febreiro a finales de xaneiro ou o mes de febreiro, máis ou menos é un bo mes para facer eses traballos. Fomos a lume de carozo, Fomos a lume de carozo, Eu estaba flipando hoxe con a Nusca do 2026. Fíjate, É a Nusca 3.0. Non botes campanas ao vuelo, que eu logo me relentizo e enrollome e depois boto unha hora cunha pregunta. Ainda temos tempo por unha preguntilla máis, Iago. Pois mira, outra consultiña de Celia Extremaduro que tiñamos tamén aquí pendente, que nos di: como podo facer para que a flor da lavanda non lle baixen as cabezas? Recollina cando a lúa estaba crecendo. Fixen mal? Entendo o que me quere dicir, porque, claro, puso nun jarrón e as probas fixeron para baixo. Quero pensar que as flores aínda non estaban ben abertas, porque normalmente o ramiño que aguanta do tallo floral, que parece como de un trigo, parece cebada, pois debe de ser como un pouquiño duro. Pero se o metes en un jarrón, pode ser que non teña forza suficiente para aguantar. Entón, o mellor que podes facer é amarralos e poñelos boca abaixo, colgados, hasta que sequen, hasta que collan textura de palla seca, e despois xa terías aqueles da lavanda para poder poñer en un jarrón, incluso sin agua. Incluso os podes porque non falsear. Non perden cor, non? O color perde un pouquiño, sí, pero depois ti podelos utilizar como se foran as varitas estas japonesas de que teñen un perfume abaixo. Os ambientadores, non? Sí, como un ambientador. Pois podelo usar como varas difusoras de un ambientador. Ti polo en un cristaliño, con un ambientador abaixo ou con simplemente un pouco de alcohol con suavizante da roupa, e que vai a resender genial, e isto vai a facer como de vara difusora de perfume. E estas flores que xa están pensadas para iso, que para secar, que tamén perden a cor, pero son moi bonitas, as sempre vivas, chamanlle, non? Sí. Esas tamén valerían para isto, non? Sabes que pasa que sempre viva? Que o cañoto non aguanta tanto como é que é a flor. A flor pode aguantar, pero 20 ou 30 anos, eu podes flipar, teño de cando os meniños eran pequenos, os meus fillos. Fixéronme na escuela un botiño deses de sal de colores, sabes? Que bonito. Es que tens que disimular moitísimo, que está chulísimo, sabes? Claro, na parte de arriba traía un cacho de algodón e eu puxinho unha pouca de cera queimando cunha vela e puxinho unha sempre viva. Estou che falando de hai máis de 25 anos. Pois esa sempre viva, que perdeu casi todo o color, ca humedad ou ca sequedad, o sea, no verán ou no inverno, sigue abrindo e cerrando. 25 anos despois, podes flipar, eu que digo alucinada con esta flor, que é como se fora de papel, o que pasa que a humedad ou a sequía faina pechar ou abrir como unha piña dun piñeiro, sabes? Entonces, pois, algo curiosísimo. Quedamos con ganas de máis, Nusca, pero será a vindeira semana, se te parece. Pois, sin problema, claro, aquí estarei. Neste tempo da radio que dedicamos ao mundo vegetal, aos nosos hortos, con Nusca Chousa.